La ciudad de Marrecata. Antes de proceder, o sepelio por incineración do meco de Juliano, vai a tomar calabozona. Eso está los escritos. Vai a tomar unha oración cantada coas coplas a que dou lugar todo este ano litúrgico. Hai dúas versións. Imos empezar hai 30, non se sacaron máis fotocopias, hai que arreglar. Se me mezcla el vernáculo con el tabernáculo y después. A ver, a falta de acordeón, ímonos xuntar un pouco máis, se vos parece. Nin Don Manuel nos seus millores tempos congregaba así a xente. Vide pa aquí, ó! Vide pa aquí. Rubias del mundo, unidos. Ai, perdón, loiras. Es que se me pega lo de Corina, joder, no soy capaz. No, hai que... Isto é unha cousa... Hola, non se puede, Unha, dúas, tenastes. E cae outra volta máis. E tres. Estes ceguiños do Entroido chegamos un ano máis, unha escolma de cantigas desta vila singular. Traemos o Santo Torrisco, o santo máis milagreiro, aínda coa competencia dos candidatos xunteiros. Aquí falamos da crise, o azote dos currantes, e tamén de bits do pobo que volveron a moinantes. Acabaronse os proísas, antes tan importantes, e agora pagan os xustos polos pufos dos mangantes. Din que a culpa é dos yanquis de xogar coas hipotecas, nos a por ir de sobrados e facer como a leiteira das hipotecas da vila. Liñares foi a primeira, o Concello a segunda e o Arena a terceira. Cando nos toque pagar, veremos o que nos queda. O pufo vai ser de medo, ganaremos ya si llega. Pero sai que non aprenden, nos temos que ser a caña. En Don Ramiro máis grande reloxo de sol de España. E xa sin un puto can, e co urbanismo parado, o mellor é sai nomeado en Santiago deputado. Xa nos fastos do cocido faltaron as brasileiras, a comida foi a escote, hai que rascar as carteiras. Levantaron unha estatua por popular suscripción, non deberon de dar moito que Caman fai petición. Menos mal que está a crise vai ter pronta solución, co consorcio de turismo isto vai ser venidor. Con fochieo do patrón, Crespo xa ten as chaves, a solución dos problemas cambiar castros por solares.
Dixeron os feirantes, o do xuvenxa e o colmo, e botaronse á rúa que éramos en feira e polvo. A Crespo a feira non lle afecta, el viste moito máis fino, con pantalóns de cadros que lle merca Florentino. Pegadas de comentadores, mostras de la limporcar, a ver si pensamos un pouco e deixamos de copiar. Imos deixar nestas coplas de falar de cousas vanas, pra lembrar a Colmenero e o noso amigo Campanas. Foi realmente este ano un ano de moita penuria, e aínda que sexa moi fácil imolo rimar con Nuria. Non te culpes, conselleira, nós non te queremos mal, só que herdaches a cultura do máis nefasto román. Apartaronte de tráfico, semella que non valías, Crespo logo de 9 anos vai salvar a consellería. Pero fuches encantada para o soto do museo, unha cura de humildade e paio está no ceo. Renomearon a rúa que antes foi de Gallardón, e como había dos alnés tamén tivo un socavón. Mandou Sanidade unha carta polo asunto do hospital, e arrotou Crespo moi fino que a meta vía rectal. Tamén quedou moi picado co desprezo da ministra, e quixo partir os dentes cunha socialista. Falou sobre persecución que nos dejan no cacique, Crespo foi aludido que años con que se pique, e plantoulle unha denuncia, pero non foi o xulgado. Para unhas moi valente, para outras un rajado. O do cocido no escudo xa foi a traca final, 500 ideas diarias producen diarrea mental. Rematamos estas coplas, imos comernos torresmos, para que o ano vindeiro poidamos volver a vernos. E amén.